Vale, pues entón vou falar desde aquí. Bueno, non sei se isto pagaba a pena gravalo, pero acabamos de perder unha oportunidade histórica para ter un titular sobre o próximo Día das Letras Galegas, a pesar dos esforzos de Jorge. A sutil inteligencia da presidenta do Consello e alguna outra xente que hai por aquí, pois vai evitar que a prensa teña mañá un titular falando de quen vai ser o próxima homenaxeado. Bueno, quería dar ante todas grazas ao Consello da Cultura Galega por seguir na liña de abrir debates nunha dinámica casi de vertixe para que siga os medios de comunicación sobre temas que afectan á sociedade e á cultura galega. Quería darlle as gracias tamén á Comisión de Ciencia e a Jorge Mira por organizar este acto. E darvos, sobre todo, as grazas ás persoas que estades aquí, porque a cousa máis valiosa que temos na vida é o tempo, dedicar tempo a escoitar a outras persoas falando, un acto de xenerosidade que creo que compre valorar nos tempos nos que estamos. Como... Para empezar, quería decirvos que despois de 40 anos de traballo na Universidade de Santiago de Compostela, no Departamento de Física Aplicada, no que tamén está Jorge Mirei, con docencia nas facultades de Física, nas facultades de Óptica e Optometría, en másters relacionados con Ciencias da Saúde, decidín optar pola xubilación anticipada, hai ano e medio, fundamentalmente para poder liberar o 100% do meu tempo de traballo intelectual a traballar sobre temas de contaminación luminosa. É dicir, neste momento xa non estou na Universidade de Santiago de Compostela, pero a miña decisión de optar pola xubilación antes de tempo, nun extraño privilexio que temos os profesores de universidade e os xuíces e fiscais, foi motivado precisamente para poder dedicar tempo a un campo de investigación que é absolutamente efervescente a día de hoxe. E creo que é difícil apresar desde o que é o conxunto da sociedade en xeral até que punto o coñecemento científico sobre a contaminación luminosa está avanzando. Se vos sirve simplemente como indicador, hoxe para unha persoa que se dedique full time a isto é absolutamente imposible seguir o ritmo de publicacións científicas que hai no mundo sobre o tema. Xa pasamos esa etapa crítica na que un polo menos podía ler o título dos artigos que se publican no seu campo de investigación. Hoxendía, e para min que teño o síndrome de Diógenes cos PDFs, acabamos de pasar un punto crítico no que xa non podo descargar máis PDFs. Xa hai máis PDFs que os que podrán a ler os fillos dos meus sobrinhos en toda a súa vida. Iso quere decir, quería comentárvolo porque o que o traballo científico tarda certo tempo en permeabilizarse a través da sociedade, tarda certo tempo. No tema de contaminación lumínica, hoxe é moi evidente. Hoxe é moi evidente o desfase entre a velocidade coa que estamos producindo o coñecemento e como iso chega ao público en xeral. O que vos quería comentar nesta charla introductoria son basicamente tres cousas. A primeira, por que na comunidade científica pensamos, nemina discrepante nestes momentos, que a luz artificial pola noite no exterior é un axente contaminante como calquera axente contaminante clásico. Por que, cando dicimos contaminación luminosa, non estamos utilizando un símil ou un adxectivo que quera facer evocar cousas, sino que estamos utilizando, cando decimos contaminación, ou a palabra adecuada. A segunda cousa que quería comentarvos, e todo isto é trazable a publicacións científicas, moitas delas do noso grupo da Universidade de Santiago de Compostela, pero tamén de colegas de todo o mundo, é que a efectos medioambientais toda a luz que emitimos ao exterior é contaminante ou se perde a efectos medioambientais. É que a cantidade de luz que aproveitamos os humanos para ver é absolutamente ínfima. E isto é algo que moita xente non repara nel. Cando vedes unha rúa iluminada, perfectamente iluminada, os vosos ollos están captando nada máis que unha partícula de luz de cada 22 millóns de partículas de luz que se reflicten na rúa. Se facemos unha instalación perfecta de iluminación, de forma que iluminamos unha rúa exactamente como hai que facer, o mellor que se pode facer, ao final o rendemento real que ten ese sistema de iluminación é ínfimo. Cada persona que está na rúa captura un fotón de cada 22 millóns de fotóns reflectidos na rúa. Polo tanto,
mientras que para los humanos eso es muy importante, a efectos medioambientales toda luz que emitimos o bien se perde, explicaré vos por qué, o bien es contaminante. E eso, perdonad el spoiler de la charla, por si alguien se tiene que ir, e eso es fundamental, ese es un límite fundamental que no se puede superar con mejoras tecnológicas. Como decía el Inferno de Dante, las chat de Oña Esperanza, no hay forma de diseñar una tecnología que permita superar ese límite fundamental que está no cerne mismo la forma en la que se produce y se propaga la luz. A inevitabilidad de diso, o que debe elevarnos a un uso sensato de la iluminación artificial por la noche. Los sistemas de iluminación artificial son los sistemas más derrochadores en términos energéticos que tenemos e iso no tiene solución. Por lo tanto, un poco de prudencia en el uso de la luz es aconsejable. Esa será la segunda cosa que os quería comentar. Y la tercera sería ¿qué ligaduras nos pone a ciencia para diseñar políticas relativas al control de la contaminación luminosa? A científicas y científicos no demos por misión decirle a la sociedad de qué decisiones debe adoptar, en contra de lo que algunos de mis colegas tenden a decir por los medios de comunicación. Nos no tenemos la legitimidad para decirle a la sociedad de qué decisiones debe adoptar, o que tenemos la obliga de decirle a la sociedad de qué pasa si adopta unas u otras decisiones. Y eso tenemos que decirlo muy claro. Y de forma que se entienda, además. Entonces, hay cuestiones básicas relativas a contaminación luminosa que tenemos que decir. Para que después el cuerpo social, a través de sus mecanismos de creación de voluntad colectiva, decida qué se fai. Y esa será a tercera cuestión. Bueno. Imágenes como esta veríades un montón. Aquí te deso noso país. Desde 400 kilómetros de altura, hay 4 años, una noche de octubre, ven xa pola noche, 2 días después de una lúa chea, sacado por los colegas con los que trabajamos en la Estación Espacial Internacional, trabajamos en primera persona do plural, porque es cierto que colaboramos con los astronautas y ellos con nosotros, ellos tienen la suerte de estar arriba viendo el panorama y nos abaixo recibiendo imágenes, veredes las nubes, distinguiréis claramente las nubes, estoy a luz de la lúa, es un lugar visto desde 400 kilómetros de altura, con la estación espacial, con la estación espacial siguiendo más o menos esta órbita, cruzaba península hacia el norte de África, así, y aquí te des o nuestro país visto desde océano. Aquí te des, perdónate, área de Ferrol, área de Coruña, Compostela, Vila García, Pontevedra, Vigo y a área metropolitana de Galicia Sur, en torno a Porto. Aquí te des Ponferrada, en un sitio pequeño, pero brilla mucho por la iluminación de las minas, y el resto de la península, Francia, Túnez, Argelia, o norte de Marruecos, podedes verlo también. Fíjate vos, si tenés experiencia de ver una noite con lúa, sabéis eso que brillan las nubes, no una noite de lúa chea. Si lembrades esa experiencia, ¿no? Podedes más o menos comparar o brillo de las nubes con brillo de las ciudades. Unos astronautas de la Estación Espacial decía que a causa que más les llama atención cuando pasan por la zona nocturna de la Tierra es o moito que brillan las ciudades. O moito que brillan las ciudades. Y una cosa que nos comentaba una persona que estuvo aquí en unas jornadas hay un par de años, que piloto de aviación comercial, que en los últimos años él comprobó unos vos comerciales de la compañía para que trabaja, cómo las ciudades brillan cada vez más. Así se ve a contaminación luminosa desde océano. Desde a Terra, vese así. Esta es una foto sacada desde o faro de las Illas Cíes, en dirección a una ciudad que tengo un alcalde fotófilo que disfruta tremendamente emitiendo fotones a atmósfera, ¿no? Aquí te des a imagen tal cal de una noche, no está tal cal salido de la cámara, está Sakeinau. Había así un poco de acumulación de aerosóis, que es típico sobre entornos urbanos, pero veréis que no se ve una estrella. Seguramente una noche normal, un poquito más clara, sí verías alguna estrella en esta dirección desde o faro de Cíes. Dende as Illas Cíes, así como puedes ver un ceo arriba perfecto y un ceo cara a Nueva York perfecto, si miras hacia otro hemisferio, te encontras coa nada, co baleiro, coa desaparición das estrelas. Isto é a outra cara disto.
E así estamos iluminando a noite. Isto non é normal. A Terra leva varios miles de millóns de anos noutro réximen de día e noite. A vida leva varios centos de millóns de anos e non milleiros con outro réximen día e noite. Isto é algo que pasa dende hai menos de 4 xeracións. E non é normal. Vou dicir algo obvio. A luz artificial é un invento xenial. Se houvese que facer unha lista de inventos xeniais da humanidade, pues non sei. Non sei se hai ese ranking. Ahora mesmo hai rankings para todo. Os nosos rectores viven de rankings. Se non hai un ranking que diga que a tua universidade entrou en no ranking de Tuvalu de universidades nas que se fala de contaminación luminosa, parece que non existe. Non sei se hai un ranking de inventos xeniais da humanidade. Xa sei que antes que a luz artificial está a linguaxe e está a solidariedade e está moitas cousas. Pero creo que a luz artificial nos 10 primeiros está, se non nos 5. A producción e control de luz artificial é algo que liberou a humanidade de un montón de restriccións e de unos moita liberdade. Non? Pero como pasa co superhéroes, un gran poder ven tamén acompañado dunha grande responsabilidade. Isto vos lo digo porque cando falamos de contaminación luminosa tendemos a poñer o foco no que son os aspectos negativos. Eu quería decirvos que dediquei toda a miña vida á investigación da luz, toda a miña vida, e a sigo dedicando e que estou enamorado da luz. Pero estar enamorado da luz, o mismo que pasa cos amores maduros e cas persoas, non debe impedir darte conta de que o teu amor non é aquel dechado de perfección que te suxiren a veces os sentimentos que tes. A luz artificial é un invento xenial, pero como todos os inventos, ten efectos non desexados. É inevitable, sería moi raro que houvese algo nesta natureza que só ten efectos positivos ou uses como uses. Non? A segunda cousa que vos quería comentar, que pode ser menos obvia, pero como vos decía, na comunidade científica hoxe é unha moeda común, é que a luz artificial pola noite é un axente contaminante. As partículas de luz pola noite son un axente contaminante no mesmo sentido, aínda que con distintos mecanismos de interacción, que o son pois compostos de nitróxeno ou de xofre ou partículas carbonáceas ou outros componentes. Non? A lista de 6 da EPA ou a Dirty Dozen de componentes de compostos químicos. Cando decimos que a luz artificial pola noite é un axente contaminante, estamos dicindo literalmente iso, que é un axente contaminante, non unha mera molestia. Porque hai moita xente que todavía pensa que, bueno, estos son os románticos astrónomos que botan de menos a perda da Vía Láctea no ceo compostelán. Sí, pero ese non é o problema. Ese é un problema, pero non é o problema. Quería decirvos por que desde a comunidade científica pensamos que isto é así. Mirade, hai un montón de definicións de contaminantes, moitas delas moi ben selladas a un artigo científico porque traballan con ese contaminante, ou ben selladas a leis que regulan o uso de determinados elementos, materiais, e que, polo tanto, aos efectos desa lei, define ese contaminante dunha forma determinada. Non? Eso é normal. Pero se recolledes a bibliografía xeral, tanto legal como científica, sobre contaminantes, as características de algo para chamarlle contaminante son basicamente as que tedes aí. Son formas de materia ou enerxía, e isto todas as leis o recollen así, e isto inclúe a luz, e de forma específica moitas delas, producidas pola actividade humana, que como consecuencia da actividade humana están presentes no medio en concentracións que alteran as naturais, en xeral incrementando as concentracións sobre as naturais, e isto é importante, que causan ou poden causar danos aos seres humanos, ao medio ambiente ou outros bens de calquera natureza. E iso de outros bens de calquera natureza é moi importante porque tanto na xurisprudencia de Nacións Unidas como na propia legislación española enténdese que o patrimonio cultural inmaterial e a visualización do patrimonio construído son parte desos bens de calquera natureza. Esta última frase non a escribín eu. Esta última frase é a que figura na definición de contaminantes atmosféricos na Lei Narbona de Calidade do Aire e Protección da Atmosfera. Hoxe non hai grandes dúbidas na comunidade científica de que a luz cumpre esas tres notas. Producida pola actividade humana, está
presente no medio de forma trivial, porque producímola para eso, para que esté presente no medio a luz pola noite en concentracións que aumentan as naturais, e hoxe non temos unha gran discusión en ciencia sobre que a luz causa ou pode causar dano a seres humanos, a medio ambiente e a esos outros bens de calquera natureza. Xa non estamos discutindo sobre a cualidade da luz como contaminante. Temos un montón de discusión na comunidade científica sobre o grao, en que medida afecta unhas cousas ou outras, aí sí que temos un montón de discusión. Pero digamos que o panorama xeral non hai grandes discusións sobre isto. Existe un consenso relativamente amplo. Aquí tedes a definición de contaminación atmosférica da Convención de Naciones Unidas sobre a contaminación do aire transfronteiriza de longo alcance, recolle exactamente o que vos comentei antes, e aquí tedes a definición da Lei 34, da Lei Narbona, do ano 2007, sobre o que é contaminación atmosférica. Presencia na atmosfera de materias, sustancias ou formas de enerxía que impliquen molestia grave, risco ou dano para a seguridade e a saúde das persoas, medio ambiente e demais bens de calquera natureza. Isto no Estado español é o marco xeral de pensamento sobre a luz pola noite en termos legais, porque está explicitado que enerxía inclúe luz. Eso, explicitado quere decir que está posto negro sobre branco, ¿no? Igual que implica emisiones térmicas, igual que implica enerxías radioactivas. Hai moita xente que non sabe que a disposición adicional cuarta da Lei Narbona se dedica especificamente á contaminación luminosa, marcando o deber de todas as administraciones públicas de reducirla e controlala polos seus efectos medioambientais, de saúde e os seus efectos sobre a contemplación do ceo. Existe unha encomenda expresa a todas as administracións do Estado español desde o ano 2007 de abordar este tema. E inevitable, ademais, porque non ten excepcións, non? A disposición adicional cuarta da Lei 34 é unha das que debía ler todo o mundo que teña relación coa xestión da luz. Bueno, só un detalle, este é un detalle para as enxeñeiras e físicas na sala e para os físicos tamén. Só un detalle. A xente a veces lle costa traballo pensar na luz como un contaminante porque a luz é luz, a luz é o que ilumina, a luz é pues, esa cosa que vemos, non? Camión contaminante son unas horrendas partículas oscuras que salen dos tubos de escape dos coches. A luz é un contaminante, pero non é eso. Non? Bueno, cando medimos luz con un luxómetro, estamos medindo a cantidad de enerxía que atravesa a entrada do detector. E iso podemos interpretarlo como un fluxo de enerxía a través da entrada do detector ou como un fluxo de partículas a través da entrada do detector. E como as partículas de luz se moven a unha determinada velocidade, cando medimos luz con un luxómetro, en realidad o que estamos medindo tamén, e isto que acabo de dicir é todo o mesmo, non son interpretacións, é o mesmo dito de distintas formas, estamos medindo a concentración de fotones por metro cúbico que hai a entrada do detector. Entón, si queredes pensar na luz como contaminante, pensade na luz como partículas e con unha densidade de partículas no medio superior a que habría en términos naturais. ¿Quere decir isto que temos que medir a contaminación lumínica en fotóns por metro cúbico? No, podemos, sí, podemos, Pero igual medila en fotóns por metro cúbico promediados na banda visible propagándose cara ao detector que medila en luxes. E cando digo o mesmo, digo o mesmo. Estamos afeitos a medir a luz en luxes, pois sigamos medindo en luxes, non pasa nada. Pero como esquema de pensamento, pensade que cando falamos de luz estamos falando de partículas non materiais, partículas transmisoras de forza que teñen unha concentración na atmosfera superior ao natural. Diredes, bueno, isto é un pouco así, porque a contaminación radioactiva e outras non son así. Un dos tipos de contaminación radioactiva, a radiación gamma, non son máis que partículas de luz de frecuencia moi elevada. Estamos falando do mismo. Así que, cando escoitedes falar contaminación luminosa, idevos por un momento a esa imaxen de partículas no medio, vale? Ainda que sigamos medindo, como sempre, en luxes. Isto, desgraciadamente, non o inventei eu, porque isto o escribiu este señor que está aquí, don Alberto Einstein, cando tiña 27 anos, mocidade divino tesoro, e ese artigo que escribiu de moi poucas páxinas valeulle un premio Nobel, porque non lle deron o Nobel por falar da relatividade, do tempo, do espazo, sino por decir nun dos párrafos máis fermosos, probablemente, da historia da ciencia, o que está aí, e é que poden entenderse moitas cousas moito mellor se un pensa que a luz son partículas.
A diferencia de moitos de nós, Einstein de pequeno xa manifestaba certa capacidade para, digamos que de autoconciencia e de autoestima, porque unha pose como esta eu non teño, e mira que teño fotos de cando era pequeno, pero non sei se algún de vos ten unha foto así aos tres aniños dicindo mamá, son Einstein e vou facer grandes cousas para a nosa familia. Familia que, por certo, se dedicaba a temas que tiñan que ver con enxeñería de iluminación. Bueno, cando falamos de efectos negativos da luz, de que efectos falamos? Non me los vou describir, porque seguro que xa moitos de vos e moitas tedelo visto en todos os lados, é simplemente por completitude para formalizar que tipo de efectos negativos estamos falando. Bueno, os primeiros son, sobre todo, sobre o medio ambiente. Son moi sinxelos de entender, mesmo para xente que non somos biólogos e que non temos competencia específica en ciencias da vida, porque a vida desenvolveuse na maior parte de ámbitos do noso planeta con un ciclo moi estable e predicible de luz e oscuridade. E a luz é enerxía e a luz é tamén portadora de información. A presenza ou non de luz é un elemento clave para o desenvolvemento da vida e para as estrategias de sair adiante de determinadas especies. Hai un montón de nichos ecolóxicos que foron ocupados en épocas relativamente recentes de evolución pola noite, no momento en que os nichos diurnos estaban xa, e hoxe en día a maior parte de especies de invertebrados e unha boa parte das especies de vertebrados son nocturnas. Que sexan nocturnas non quere decir que estén esperando a que o reloxo marque que son as 10 da noite para facer cousas. Están esperando a oscuridade. E pola contaminación luminosa, o que temos hoxe é unha situación de crepúsculo permanente en moitas zonas do globo. Esta é a primeira vez que pasa na historia evolutiva da vida no planeta. Sei que o meu ben querido amigo Pepín recoñecerá este lugar. Isto é a noite na Illa de Cortegada, do Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia. Esta inmensa farola que está aquí, con LEDs ultrafríos, que se ven desde un satélite espía chino, do cal a Academia Chinesa de Ciencias nos enviou as fotos, pero non nos deu permiso para reproducir en público todavía. Isto non é do Parque Nacional das Illas Atlánticas. Isto está fora dos límites jurisdiccionais do Parque das Illas Atlánticas. O cal quere decir que se o señor director do parque va con unha motosierra e corta esa farola, se metería en un lío relativamente grande. Isto está fora do parque. Pero fixadevos que isto ilumina os fondos hasta varios metros de profundidade. E os ritmos de alimentación de bivalvos dependen fundamentalmente da cantidade de luz que hai. E hai especies que son moito máis activas pola noite. E noite significa oscuridade para as especies. Para non significa algunos programas na tele, pero para as especies significa oscuridade. Isto non é o Parque das Illas Atlánticas, isto podía ser calquer lugar de Galicia. Isto é entre Palmeira e Ribeira, e esta é unha pequena corredoira que leva aquí ao final deste muro branco, hai unhas rochas e está o Océano Atlántico. Esta é unha vía sin tránsito. E esta é unha vía que está iluminada así, aínda que non haxa ninguén nestas residencias de verano. Isto está cambiando totalmente as reglas do xogo nas zonas iluminadas. Cambiando totalmente as reglas do xogo da vida nas zonas iluminadas. E temos isto espallado por todo o país, durante toda a noite, e aínda que ninguén o use. Oxe, a xente que traballa en ciencias da vida, vos comentaba antes que é imposible seguir xa o ritmo de publicacións, ten acreditados efectos disruptivos de iluminación artificial en horario nocturno a todos os niveis, desde nivel molecular de expresión de xenes ata o nivel de poboacións enteiras. Todavía está por discutir que pasa a nivel de ecosistemas completos. Pero teñense, hoxe non hai discusión sobre o feito que a luz artificial en horario nocturno afecta a temas como metabolismo, reproducción, os equilibrios predador-presa e probablemente o que mellor podemos entender a xente que non somos biólogos. Hai un montón de estrategias para esconderse, para ver e para non ser visto, que no momento que metes luz quedan absolutamente destrozadas. Afecta a temas de orientación e afecta de forma moi importante, aparte de a migracións de longo percorrido, a fragmentación de hábitats, que é un dos elementos fundamentais para a perda de biodiversidade. Hai un montón de especies, prácticamente todas as especies teñen reaccións fototácticas. As especies van cara á luz ou escapan da luz. Se dites un territorio moi tamizado de vías de comunicación, todas as cales están iluminadas,
estás creando barreras artificiales que son dificilísimas de superar para un montón de especies, porque por un efecto de atracción quedan acumuladas allí o por un efecto de rexeitamento simplemente non se achegan. No momento en que tes todo o territorio tapizado de este tipo de muros de luz, a posibilidade de conectividade entre hábitats diminúe de forma radical. Hoxe este fenómeno está constatado. Que peso ten na perda global de biodiversidade o que se está discutindo? Aquí tedes un exemplo de emisiones de luz en Galiza xa de carácter relevante. Son os píxeles brancos, superposto con un mapa de zonas de especial conservación e zonas de especial protección de aves da Rede Natura, e vedes que a cantidade de corredores escuros que temos é moi pequeno. Esta é a zona de Umia, Grove, aquí tedes Ons, Salvora, do Parque das Illas Atlánticas, aquí tedes o mismo, pero na zona do Baixo Miño, da Ramallosa e das Gándaras de Budiño. Fixadevos que temos emisións de luz que o que fan é cortar corredores escuros que sabemos que especies necesitan. Outra cuestión é que en Galiza, ata onde eu sei, hai aquí xente especialista en temas de conservación, de bioloxía e de ecoloxía en Galicia, seguro que nos poden contar máis. Non me consta que haxa demasiados estudos sobre o efecto de ruptura de corredores nocturnos. Este é un mapa da nube de fotones na que vivimos. Está feito polo meu colaborador Fabio Falqui e polo noso grupo de investigación. Se queredes imaginarvos a nube de contaminación na que vivimos, é esta. Está feito procesando imaxes de satélite e calculando canta luz chega despois de interactuar coa atmosfera terrestre, a terra e o mar. Aquí tedes canto brilla o cénit do ceo en comparación co valor natural. Cada cambio de cor significa que hai un duplicamos a cantidade de luz natural. Podedes ver que a antigua Galaecia sobrevive ben na idade moderna e que hai unha fronteira ao sur de Galicia que non se corresponde co que a distribución de poboación. Aquí tedes a cantidade de luz artificial que chega ao chan despois de reflectirse na atmosfera. Non a que chega directamente das farolas, sino da atmosfera. O negro é o valor natural. E a partir de aí temos un 1% sobrenatural, un 2%, un 4%, un 8%, un 16%, ata moitos múltiplos do natural. E aquí tedes, para xente que traballa con aves, isto é clave, canto brilla o horizonte en relación co seu valor natural. O horizonte brilla moito máis pola forma de propagar a luz artificial que o cénit. Isto como brilla o horizonte, que para efectos de orientación, sobre todo de aves, e de aves marinas en particular, é clave. Esta é a situación actual. Estamos moi por riba do que son niveis naturais. Bom, sobre temas de saúde non é bo que falemos os físicos. Os físicos, como sabedes, temos unha tendencia irrefrenable a sair nos medios de comunicación falando de cousas que non sabemos. É unha das características da nosa profesión. Nos falamos de todo. Vou intentar non caer en ese erro. Eu non estou cualificado para falar de saúde humana. Pero si podo contarvos o que nos contan os investigadores de saúde que traballan directamente con nos. Quería comentarvos que a luz en xeral é un elemento fundamental para o desenvolvemento da fisioloxía humana no día a día. Un elemento fundamental. Hai unha visión na miña tribu de físicos de que a luz artificial non pode facer dano á saúde, porque a luz artificial nin é unha radiación ionizante que poida producir tumoración por ionización de moléculas do noso corpo, nin é unha radiación con efectos térmicos, polo tanto non te queima. Non? E escoitaredes a moitos físicos decir que a luz artificial, como vai facer dano a luz artificial? Se además temos o sol polo día e non nos fai dano, así maiormente e tal. Bueno, na nosa profesión ignoramos que a maior parte das interaccións que hai entre a luz e a fisioloxía humana, igual que entre a luz e a fisioloxía animal, nin son ionizantes nin son térmicas, son basicamente fotoquímicas. A luz actúa como promotora ou facilitadora de reacciones químicas. Reacciones químicas que teñen consecuencias fisiolóxicas inmediatas. Entón, unha das cousas que están mellor estudiadas hoxe é a ritmicidade diaria da fisioloxía humana.
en un planeta no que hai luz e oscuridade, luz e oscuridade, luz e oscuridade, unha das adaptacións evolutivas máis eficaces é que o teu corpo poida anticiparse lixeiramente ao período de luz e oscuridade. Que a túa presión arterial suba un pouco antes de despertarte, que a xeración de melatonina circulante baixe un pouco antes de despertarte, que o cortisol se empeza a segregar un pouco antes de despertarte. Tú non te despertas e o teu corpo se pone en modo día. O teu corpo empeza a poñerse en modo día un pouco antes de que te despertes. Hoxe sabemos que é o que regula iso. Iso está regulado por dous osciladores acoplados non lineais de unas 20.000 neuronas cada uno, que están no que se coñece como núcleos supraquiasmáticos, no hipotálamo, cuxo descubrimento, como funciona molecularmente ese reloxo biolóxico, valeulle o Premio Nobel de Medicina ou de Fisioloxía a Holm, Rosbach e Young en 2017. É dicir, non somente algo que coñezamos, sino algo que a comunidade científica recoñeceu como merecedor dun Premio Nobel. Isto que significa na práctica é que unha gran parte do funcionamento do noso corpo, da variación diaria da presión arterial, da capacidade de exercer forza, da capacidade de atención, da concentración de melatonina circulante, de cortisol, un montón de cousas que ocorren no noso corpo, teñen unha ritmicidade que está controlada por un oscilador central que temos no cerebro e que está bastante ben modelizado e bastante ben coñecido a día de hoxe. Que sucede? Que ese oscilador que temos no cerebro retrasa. O período dese oscilador non son 24 horas. Cada persoa temos un distinto, pero poden ser 24 horas e cuarto, 24 horas e media, un poquinho menos de 24 horas. E se non tuvésemos un mecanismo para poñer en fase, para axustar ese reloxo cada día, teríamos un desfase progresivo. E hoxe sabemos que o mecanismo fundamental que ten o corpo humano para poñer en fase o reloxo biolóxico interno é o ciclo natural de luz e oscuridade. É a luz a primeira hora da mañá a que fai que ese oscilador se poña en hora. E sabémolo máis alá de toda dúbida razoable. Veríades por aí esos experimentos mediáticos que se fan a veces en que unha persoa se mete nunha cova e pasa dous meses na cova e sae despois sin ningún estímulo externo. Ahora esos experimentos son parte do show mediático, sobre todo o último que hubo. Pero esos experimentos teñen unha gran tradición en cronobioloxía, que así se chama a rama da bioloxía que estudia isto. En ele se viu que unha persoa humana perfectamente sana, aillada de estímulos externos, empeza a vivir, se a deixas no que se chama curso libre, das linternas, comida, libros para ler, se a deixas en curso libre, os días desa persoa son de 24 horas e media. E esa persoa fai unha vida normal, pero con 24 horas e media. Non lle das un reloxo á persona, para que mire que hora é. Co cal, ao cabo de dous meses metido nun ambiente dese estilo, esa persoa pensa que pasaron menos días dos que pasaron fora. E a calquer persoa sana, sin un reloxo, sin un móvil, sin pistas externas de como vai a luz aí fora, lle vai pasar isto. O que evita que nos pase iso, a nós, e a un montón de especies, a todas as estudiadas neste caso, é o ciclo diurno de luz e oscuridade. E estamos rompendo ese ciclo, primeiro, porque nos estamos metendo polo día en interiores moi oscuros, e segundo, porque estamos metendo moita luz nos ollos pola noite. Moita luz de orixen artificial. Teño que decirvos isto para a xente que traballe en óptica do sistema visual, que foi un dos meus campos de investigación durante moito tempo, que non só sabemos que isto pasa, sino sabemos por que pasa. Hai unha capa de células na retina, coñecidas como ganglionares, que ata agora se pensaban que eran simplemente unha especie de portas lógicas que envían a sinal dos fotorreceptores ao cerebro, e hoxe sabemos que entre un 3 e un 5% desas células ganglionares son quen de detectar luz por elas mesmas. E os axones desas células ganglionares, a saída, o cable desas células ganglionares, non vai ás zonas corticais do cerebro encargadas do procesado de imaxen. Non vai vía núcleo xeniculado ás zonas da corteza occipital, que é onde procesamos a imaxen. Os axones desas ganglionares van directamente aos núcleos supraquiasmáticos do hipotálamo. Temos entre un 3 e un 5% de células na retina que detectan luz que non forman imaxe, sino que lle indican ao noso cerebro se é día ou se é noite.
y son células sintonizadas a longitudes de onda no azul, por eso escoitaredes falar do azul e cousas así en iluminación. O noso cerebro ten un detector que lle indica cando hai moito azul. Ademais, o noso sistema visual ten esas células acumuladas na zona inferior da retina, que é onde se fai a imaxen do ceo. Temos un sistema fisiolóxico que utiliza o azul do ceo con moita luz para indicarnos que estamos en horario de día. Se ti metes pola noite moita luz azul no cuarto no que durmes, non te vas morrer deso, a menos que te electrocutes coa bombilla esa noite, pero lle estás dicindo ao teu cerebro que é día. E o teu cerebro vai deixar de segregar melatonina, por exemplo, porque ti non decides si segregas ou non melatonina. Eu supoño que o equipo de Berson na Universidade de Brown en Providence non sería raro que levase un premio Nobel por este descubrimento. Isto é do ano 2002 e foi o descubrimento do enlace mecanicista entre o que sabíamos de como funciona o noso corpo e a estructura da retina a cerebro que vehicula a información sobre a iluminación exterior. Chámanse células ganglionares retinianas intrínsecamente fotosensitivas e un dos campos de investigación máis activos que hai hoxe. Bueno, e a terceira consecuencia negativa, esos bens de calquera outra natureza, a perda do patrimonio inmaterial asociado á contemplación do ceo é brutal. De un ceo que teñamos no rural de Galiza até hai tres xeracións, ao ceo que temos hoxe na maior parte das cidades, perdeuse totalmente as referencias celestes. Eu lembro a miña infancia en Pontevedra, xa hai non sei cantas xeracións, non había dinosaurios pola rúa, pero casi. Eu lembro a miña infancia en Pontevedra, nunha zona que hoxe é o centro e daquela era un barrio da periferia. Teño todavía as fotos que sacaba coa cámara do meu pai e que revelábamos nas tendas. Tiñas que esperar unha semana que te desen a foto coas estrelas do ceo. A cantidade de estrelas que se veían no ceo de Pontevedra nos anos 60 era alucinante. E eso foi o que fixo que me apaixonase pola astronomía e que acabase traballando en temas de investigación científica. Hoxe, os meus sobrinhos en Pontevedra, e quen di Pontevedra, di Vigo, di Compostela, di A Coruña, non teñen a imaxen do que é o ceo nocturno. Nunca botarán de menos o que é o ceo nocturno. O problema fundamental que temos para a transmisión interxeneracional do patrimonio inmaterial asociado á contemplación do ceo non é que os maiores nos vayamos morrendo, é que os nenos non ven o ceo. Hoxe custa traballo transmitir a emoción pola contemplación do ceo a maior parte da poboación que é urbana, porque lle estás contando unha historia que eles non viron. Que lles falas do carro, da estrela panadeira, da estrela do peixe, a xente que non ve unha estrela. O problema que estamos tendo hoxe, e isto ven de dúas xeneracións, tres xeneracións para cá, é que estamos perdendo o ceo como referencia. E as persoas creemos que o mundo é normal tal como era cando nacimos. Logo vas morrer e diste, isto foi un pouco a peor aquí, foi un pouco a mellor aquí. Pero o cativo que nace cando ti te xubilas ve o mundo que ti pensas que está deteriorado e pensa que é o mundo normal. E cando el se xa maior, dirá, uf, isto foi a peor. Pero os cativos que nazan naquel momento pensarán que aquilo é normal. E esa é unha das claves polas cales a nosa especie destroza con tanta alegría o planeta. E é que na vida dunha persoa vemos deterioro, pero non vemos unha catástrofe. Sin darnos conta de que en tres vidas, unha detrás de outra, temos unha catástrofe preparada. E co ceo está pasando eso de forma acelerada. Eu creo que en nosas xeracións dos maiores que estamos aquí somos as únicas, os últimos que temos contemplación directa do ceo. Que non sexa ir a un sitio a ver o ceo, sino a contemplación do ceo como parte do que foi a paisaxe da nosa infancia. Onde moita xente hoxe ve isto, a xente que nos precedeu vía isto. No ceo están escritas as historias máis formosas da humanidade nas distintas culturas e non ten perdón que perdamos iso, sobre todo cando estamos perdendo por unha cousa que non é necesaria, que é a sobreiluminación. Bom, segunda cuestión.
Isto vai para xente que traballa en enxeñería de iluminación, para persoas que toman decisións sobre este tema, e para xornalistas que falan de sistemas de iluminación sostible. A iluminación exterior é inevitablemente ineficiente. E os físicos nos poñemos contentísimos cada vez que podemos decir inevitable e por un principio básico da natureza non hai forma de escapar de aquí. E vos conto por qué, porque isto é algo no que se reflexiona moi pouco. Aquí tedes unha rúa da cidade de Ourense, non brilla tanto. A foto saquei na UDE, no campus das Lagoas, dende unha das facultades da Universidade de Vigo en Ourense, non brilla tanto a rúa. Puxen esta porque se veía aquí ben, en realidade a rúa visualmente brilla bastante menos. Por que vos comento que a iluminación interior, perdona, de exterior é inevitablemente ineficiente e non é un problema tecnolóxico? Gustaríame que isto se vise. É unha cuestión moi sinxela, pero é unha cuestión clave que cambia a perspectiva total que temos sobre o uso da luz no exterior. Mira, de cando iluminamos un espacio exterior, iluminamos todo o espacio que unha persoa necesite ver e iso está ben. Porque, aparte daquela cousa na que nos estamos fixando, o que hai na periferia do noso campo visual é moi importante. Na periferia do noso campo visual detectamos ameazas, detectamos oportunidades, sirve para situarnos, nos dá conciencia da situación tridimensional na que estamos na cidade. É moi importante iluminar toda a zona que vayamos ver. Non só o cachiño de estrada polo que vas ir coa bicicleta. Todo. Iso te permite ver xente, ameazas, isto é bastante evidente. Así que iluminar toda a rúa na parte na que se ve é algo que vou facer, non? Gustaríame agora que pensedes nun sistema de iluminación perfecto, ideal. Un sistema de iluminación que só mete a luz na rúa, que a mete na cantidade adecuada, que a mete co espectro adecuado para minimizar os danos á natureza, que ten un sistema inteligente de detección que fai que se ti vas pola rúa se acenda a luz e se non va se apague. Imaginades un sistema dese estilo. O mellor que queirades. Perfecto. Perfecto con P grande, a P que había nos edificios do Olimpo de Grecia. Non lo dixeron, pero tiñan unha pía aí grande de perfecto. ¿No? Imaginadevos un sistema perfecto de iluminación. Perfecto, imposible de mellorar. Un enxeñeiro de iluminación vos dirá que o sistema é perfecto se o 100% da luz que sae das luminarias va a iluminar a zona que hai que iluminar e non se perde nada e ten o espectro adecuado, a cantidade adecuada e tal. Bueno, pois imaginadevos un sistema perfecto desde o punto de vista da enxeñería de iluminación. Perfecto. Que pasa cando a luz chega á rúa? Esta é unha parte que a enxeñería de iluminación non pode controlar. Os enxeñeiros e enxeñeiras de iluminación están facendo un traballo alucinantemente bo. Alucinantemente bo, non vos imaginades a precisión casi cirúrxica que poden traballar. Pero que pasa cando a luz chega á rúa? Bueno, a xente dirá, bueno, pues que a usamos para ver. Bueno. Cando a luz chega á rúa pasa unha cousa, que é unha benzón e unha condea. E non hai forma de librarse. Cando a luz chega á rúa, a cada punto da rúa, cando chega, a luz sae disparada en todas as direccións. Por que unha benzón iso? Pois porque é moi útil. Nos non sabemos onde vai estar o condutor, o condutora ou o peón por esa rúa. E se queremos que vexa un punto, ese punto ten que brillar en todas as direccións para que se poda ver. Está ben. Non nos gustaría un punto de luz na rúa, non nos gustaría que a luz da rúa emita luz só hacia lá, porque se nos vamos por aquí, se non ven luz, non a vemos. Isto é moi trivial, pero para ver a luz ten que entrarnos polo ollo. Se a luz va para onde non temos ollo, non entra polo ollo e non a vemos. Iso é unha benzón. A parte de ser unha cousa moi boa, é unha cousa inevitable. A maior parte, por non decir todos os materiais que temos de construcción e os materiais na natureza, reflicten a luz desta forma. Te iluminas e brilla para todos os lados. As cousas que non fan iso chamanse espellos e temos que mercalo nas tendas e poñelos na nosa casa para vernos. O mundo reflicte de forma isótropa ou lambertiana con pequenas variacións. A luz sale para todos os lados. E aquí é onde ven o problema que non ten solución. E é que se eu estou vendo ese punto desde aquí, soamente vou captar aquelas partículas de luz que, reflectíndose na rúa, entren pola pupila do meu ollo. Os que me peguen no nariz non os vou ver,
os que pasen por aquí non os vou ver, e os que vayan para arriba non os vou ver, e os que vayan de lado non os vou ver. A cuestión é, canta luz capta o noso ollo en unha situación normal na rúa? Pois depende do tamaño da pupila e a que distancia estés, pero cunha pupila humana normal e a xenerosamente dilatada mediante fármacos ou unha inxesta moderada de alcohol e unha distancia normal de visión na rúa, que poden ser 10 metros, por decilo, por poñer unha, resulta que cada persoa que está na rúa soamente captura unha partícula de luz de cada 22 millóns de partículas que se reflectiron na rúa. Unha de cada 22 millóns. O cal quere decir que, se estamos dúas persoas nesa rúa, entre os dous captamos dúas partículas de cada 22 millóns. E se estamos tres, captamos tres de cada 22 millóns. Como podríamos aproveitar toda a luz? Metendo a 22 millóns de persoas a ver ese punto da rúa. Pero, ollo, isto é a 10 metros. Temos que meter 22 millóns de persoas a 10 metros dun punto na rúa. Isto non o fai nin o meu colega Xili da Universidade de Wuhan, por moito que se poña en China. Non podes meter 22 millóns de persoas a 10 metros dun punto. Que pasa se en vez de estar a 10 metros estás vendo algo que está a 30 metros? Pois que en vez de uno de cada 22 millóns capturas uno de cada 220 millóns. E que pasa se en vez de estar vendo algo que está a 30 metros estás vendo a beira rúa a 100 metros? Pois que en vez de capturar un de cada 22 millóns capturas un de cada 2.200 millóns. E que pasa se estás no faro de CIE, se estás vendo a cidade de Vigo como a foto que vos puxen antes e estás a 10 kilómetros de Vigo, pois que en vez de uno de cada 22 millóns, capturas un fotón de cada 2 billóns. Que pasa co resto da luz? O resto da luz vaise. Desde o punto de vista medioambiental, toda a luz que producimos no exterior perdese. Ese fotón de cada 22 millóns é importantísimo, porque é o que nos permite ver. É importantísimo. Pero non deberíamos perder de vista que estamos, temos unha forma de iluminar que inevitablemente tira toda a luz ao medio. E esa luz onde vai? Choca cunha parede e perdese, nun milisegundo sai da atmosfera terrestre e informa da nosa presenza aos aliens. Xa sabedes que unha das hipóteses sobre por que non nos visitaron os extraterrestres e porque nos teñen nunha especie de confinamento cósmico e prefire non acercarse aquí, se estamos anunciando a nosa presencia e xa nos viron. Ninguna especie que bote tanta luz ao cosmos é unha especie inteligente, é dicir, que brille moito a Terra é un aviso a especies navegantes para que non se acerquen demasiado por aquí, ou incide de forma directa ou tras reflexión na atmosfera en espacios naturais que debían estar protegidos. Esos 22 millóns de fotóns que perdemos por cada uno que captamos son os que fan que haxa un crepúsculo permanente en prácticamente toda Galiza. Esa luz vai ao océo, choca con partículas da atmosfera e parte dela volve hacia baixo. Quero decirvos, xa para rematar esta parte e logo unhas conclusións moi breves, que en realidad a situación é moito peor. A pase que os físicos somos optimistas, e a pesar de que din por aí que un pesimista é un optimista ben informado, os físicos somos tan inconscientes de que, aunque nos informen ben, seguimos sendo optimistas, pero a situación é dramáticamente peor. Fixadevos, pensade nese sistema de iluminación perfecto que vos comentaba, e non pensemos agora que pasa coa luz que se reflicte na rúa, pensade coa luz, que pasa coa luz que sae da farola. Sistema de iluminación perfecto. Que pasa coa luz que sae da farola? Pois que 80% da luz se perde en un microsegundo en canto choca contra o chan. 80% da luz que emite ese sistema de iluminación perfecto absórbese no chan no primeiro toque. Soamente o 20% da luz que emite a farola é reflectida. E dese 20% da luz que é reflectida só capturamos unha parte en cada 22 millóns. Iso quere decir que se en vez de pensar en cantos fotones captamos dos que se reflicten, pensamos en cantos fotones captamos dos que saen da farola, non estaríamos falando de un fotón de cada 22 millóns, sino de un fotón cada 110 millóns, si estamos a 10 metros. Un fotón de cada 110 millóns.
A factura que lle pagamos a compañía eléctrica é fotón a fotón, pagamos todos. Pero só aproveitamos uno de cada 110 millóns. Dividida a factura eléctrica polo número de persoas que por término medio poden estar nunha rúa da cidade pola noite contando todas as rúas iluminadas todas as horas da noite e todas as noites do ano, que non sei cantas serán, pero non son máis de 10 ou 20, contando todas as rúas da cidade a todas as horas. E dividida a factura eléctrica do Concello por 110 millóns, o número correspondente que será dese orden, e sabredes canta luz se utiliza. Pensando en cidades como a Coruña ou Vigo, que gastaban un promedio, antes da subida de prezos, de 3 millóns de euros en gastos correntes de electricidade asociada á iluminación pública, o custe total de toda a luz que entrou polos ollos dos veciños desas cidades non superaba 3 euros o ano. Isto non é para deprimirse e pegarse golpes contra a fachada da catedral recentemente restaurada, pero sí para ser conscientes de que estamos perdendo prácticamente toda a luz que emitimos. Así que a conclusión da segunda parte é que toda, entre aspas, porque nos queda ese fotón que usamos para ver que é importantísimo, a luz emitida no exterior perdémola por absorción ou contaminante. E isto non se pode mellorar con avances tecnolóxicos. Abandonade toda a esperanza. Temos que vivir con isto e temos que, en consecuencia, utilizar a luz cun poquinho de sensatez, por dicilo suavemente. Por iso, ten dúbida sobre a inteligencia humana cando escoita algúns alcaldes presumir de que se ve a súa cidade desde a Estación Espacial Internacional. Desde a Estación Espacial Internacional vense estas farolas de Baio. Si xa se ve todo. Non necesitamos ver máis desde ali. Aquí tedes a foto de novo. Bueno, para que non se me acuse de fixación con Pontevedra, claro, eu son de Pontevedra, entre Pontevedra e Vigo, xa sabedes que de toda a vida nos educaban de pequenos. A miña nai nos xuntaban a cociña para decir os vigueses queren queitarnos a capitalidade. Xa o fixeron unha vez no século XIX, e foi unha comisión de Pontevedra ao Congreso Español e recuperamos e tal. Para que non se pense eso, e teño aquí algúns amigos da Coruña, aquí tedes a última foto que nos enviaron desde a Estación Espacial Internacional a petición nosa da cidade da Coruña sacada en xaneiro do ano pasado. Co teleobxectivo de 400, unha imaxe moi forzada en ISO, porque os astronautas sacan pola ventana coa man e a Estación Espacial va a algo máis de 30.000 km por hora. Aquí tedes como se ve a Coruña desde o ceo. E isto non é luz que lancen as farolas para arriba. Esta é a luz que usamos para ver, esta é a luz que se reflectiu nas rúas da Coruña. Moitas das farolas da Coruña, a inmensa maioría, non mandan a luz para arriba, iluminan o chan, iluminan a estrada, iluminan o solo. Aquí tedes como se ve a Coruña desde o ceo. E unha foto sacada a mano con unha cámara comercial a man. Isto non é un aparello especial. Entón, vamos a seguir utilizando a luz. Eu vou seguir utilizando a luz. E creo que todos debemos seguir utilizando luz, pero un pouco de ollo co que estamos facendo. Que é o que nos pode decir a ciencia sobre como xestionar a iluminación nocturna? Pois a cousa máis evidente que nos di é isto. A humanidade non é que sexamos particularmente exitosos xestionando contaminantes, pero temos formas de manexar contaminantes. Os contaminantes son útiles, a maior parte deles, ou se producen en procesos que son útiles. Se non, non teríamos problema cos contaminantes. Con deixar de utilizálos ou non facer eses procesos, estaría o asunto resolto. A luz é moi útil e é un contaminante. Ese é a mensaxe clave que dá a ciencia. É contaminante e é útil. De forma que temos que decidir socialmente que facemos con iso. Non hai escapatoria, temos que decidir. A lei de Ferro da contaminación luminosa é que os efectos negativos dependen da cantidade total de luz emitida. Non chega a conter instalacións que están moi ben cada unha delas. É o total de luz emitida a que vai condicionar os efectos. E se queremos limitar os efectos, non queda máis remedio que poñer un límite a emisión de luz. Non queda outra. Non queda outra. Podemos non mirar para aí. Podemos non querer pensar niso. Pero se queremos evitar o deterioro do ambiente ou a perda do ceo estrelado, non queda máis remedio que decirle a un concello vostede non pode emitir máis de tantos millóns de lúmenes. Porque se non lle decimos eso, o concello vai seguir poñendo instalacións perfectas das cales solo un de cada 22 millóns de fotóns serán útiles e o resto se perderán. Non hai forma de parar a contaminación luminosa como outras moitas se non se establecen límites de emisión. Teño que decir,
teño que decirvos, e aquí deixo a capa de científico e poñome a de cidadán, e é moi importante que os científicos sexamos capaces de explicitar cando estamos falando de ciencia e cando estamos falando como cidadáns dunha sociedade sobre o que hai que facer. Hai unha cuestión que si é científica e é que este non é un problema tecnolóxico, deso podes estar convencidos e convencidas. Como debe ser a nosa noite? É unha decisión social e política. Como brilla a nosa cidade pola noite? Como é Compostela hoxe? Non é algo inevitable. A imaxe urbana de Compostela está destrozada pola iluminación, como a de moitas cidades. Os monumentos están destrozados en moitos casos. Se está producindo unha cousa que eu creo que, perdóname que vos la comente un pouco entre paréntese, e que eu creo que para a Comisión de Patrimonio do Consello de Cultura sería interesante analizar. Estamos vendo nos últimos anos unha inversión brutal do que significa a iluminación do patrimonio construído. A iluminación do patrimonio construído é un medio para apreciar os valores culturais dese patrimonio. É un medio para iso. Pensade que co patrimonio construído a nosa relación fundamental é visual. Quitando os que de pequenos nos levaban a darlle o abrazo ao apóstol e a darlle o croque ao santo dos croques. Normalmente a nosa relación co patrimonio construído non é de tacto, nin é de olfato, nin é moitas veces de escoitalo. É basicamente visual. E pensade que a imaxen visual do patrimonio construído depende tanto do edificado como da luz que se use para iluminalo. E pensade que a fachada da catedral está pensada para os solpores de Compostela e para as noites de lúa chea, non para brillar color verde pistacho ou fucsia, como brillan todas as ermitas que hai neste momento na Península Ibérica. Fixadevos que pasamos nun prazo inferior a 10 anos de considerar a iluminación ornamental urbana como unha forma de poñer en valor os elementos resaltables do patrimonio construído, a utilizar o patrimonio construído como soporte de mensaxes publicitarias luminosas. Ese paso empezou cando empezamos a pintar a Torre de Hércules, a fachada do Concello de Compostela e tantas outras cousas de azul, o día do autismo, de rosa, o día do cáncer de peito, de verde fosforito, o día de San Patricio, cando te ibas ao pub. Empezamos pintando de cores. Se ti hoxe vas a Coruña e intentas ver a Torre de Hércules coa iluminación natural, podes desesperarte. Cada noite hai unha cor distinta. Cores absolutamente non naturais e saturadas. Empezamos con iso a outro paso que foi cruzar unha liña vermella, e unha liña vermella moi importante, que foi cando a Xunta de Galicia, o ano pasado, hai 2 anos, decidiu proxectar a imaxen institucional do Xacobeo sobre as igrexas románicas do Camino de Santiago. Pasamos de pintar de cores cada noite un monumento no que se coñece como publicidade orientada a causas, a que os edificios románicos do Camino de Santiago en Galiza tuvesen na súa fachada o fondo azul coa frecha amarela e co logotipo da Xunta. En ese momento, iso foi durante a pandemia, en ese momento fixen a predicción de que calquer día veríamos un anuncio de automóviles proxectado sobre a Catedral de Santiago. E a realidade foi máis rápida do que eu pensaba, porque hai 2 meses a Catedral de Barcelona está tapada por unhas inmensas lonas publicitarias anunciando automóviles con unha iluminación absolutamente deleznable desde o punto de vista profesional. Pasamos de utilizar a luz para resaltar os valores culturais do patrimonio a utilizar o patrimonio construído como soporte de mensaxes publicitarias. E eu creo que isto é algo que temos que parar, e que temos que parar canto antes. É horrendo ver en fucsia os monumentos románicos ou en verde láser de 532 nanómetros. É horrendo. E unha cuestión máis sobre isto, e xa remato, é que todo o mundo brille igual. Buscade por internet iluminación de monumentos. Veredes que toda Europa brilla cos mesmas cores. Porque o sistema básico de iluminación de monumentos basado en LEDs RGB é o mismo en toda Europa. Toda Europa brilla igual. Bueno, salvo que na Torre Eiffel certos días proxectan a bandeira francesa, na Porta de Brandenburgo a alemana, e de cando en vez poñen a de Ucraína por todos os sitios. Eu creo que o tema de iluminación patrimonial hoxe en Galiza
y no conxunto de Europa é un tema pues absolutamente urgente. Y porque o deterioro é moi rápido, estamos falando de menos de 10 anos. Isto a que se debe? A unha estrategia de ampliación de usos da industria da iluminación, que ten menos posibilidades hoxe de facer instalacións convencionais novas ou de reparar instalacións, porque os LEDs teñen unha certa duración maior. Bueno, deixarei para o debate da tarde cousas que poden dificultar isto, pero teño que decir que entramos na etapa en que a industria da iluminación fai un greenwashing explícito. Os maiores contaminadores lumínicos son hoxe os que empezan a mandar mensaxes de maior defensa da noite. E creo que temos que parar a intensificación de usos da luz. Hoxe o negocio non está en iluminar as rúas ben, porque xa están, nin en reparar as farolas que se fastidian. Hai que reparalas, pero duran máis, eso é certo. Hoxe, a actividade económica, un sector importante da actividade económica está en iluminar todo. Eso non pasaba aí 10 anos. Hoxe se están iluminando edificios, pontes, a iluminación de pontes, desde que Sadiq en Londres, o alcalde, iluminou as pontes de Londres un andazo, se están iluminando espazos naturais, no norte de Portugal, praias iluminadas durante toda a noite, para ver se animan ao turismo de surf. Se están iluminando ribeiras dos ríos, se están iluminando cantís. Están iluminando cantís. Bueno, en Canarias hubo alguna experiencia de eso con algún cabildo, en Castela o están facendo. Están iluminando todos os xardíns botánicos do mundo, buscado por internet xardín botánico iluminado. Facedes a búsqueda, xa veredes. Hubo un intento de iluminar todas as rotondas do Estado español no proxecto de Real Decreto, felizmente parado, todas as rotondas urbanas e rurais 200 metros antes por todas as vías que acceden a elas, con independencia de se era necesario iluminarlas ou non. Temos unha invasión non regulada en toda Europa, isto non é aquí, de pantallas LED ultrabrillantes para publicidade que están afectando a imaxen urbana. Temos un problema serio desde o punto de vista ecolóxico e probablemente tamén paisaxístico coas balizas dos aerogeneradores eólicos. Un problema moi serio. Hai grupos traballando directamente con eso. E probablemente veremos outros usos que non sospeitamos. Eu teño algunhas ideas de que outros usos vai haber, pero prefiro non decilas, porque a noite é algo que temos que diseñar e que cuidar. E isto sabemoslo ben en Galicia, sabía tamén moi ben Carl Sagan. Isto depende de nós, eh? Non vos creades se alguén vos di que hai que iluminar a cidade, hai que, de tal ou cal forma. Isto depende de nós. E nada, deixo vos con un cadro de Van Gogh nunha época en que a xente podía pasear polas ribeiras do Ródano vendo o camiño e sin caerse auga, no que as cidades estaban iluminadas e no que Van Gogh, que pintaba pola noite estos cadros, non polo día, co que se acordaba, sino pola noite, podía ver unha preciosa Osa Maior, un precioso carro que todavía podemos ver desde algunos lugares, desde moitos lugares de Galicia. Estas estrellas brillan bastante. Disculpade que me pasara unos minutos, pero isto é o que quería comentarvos. Cando falabas do caso de Compostela, refiriste solamente ao problema de patrimonio, o sea, de alumeado de edificios públicos ou tamén o alumeado convencional de rúa típica? Creo que aquí hai xente do Concello, non sei se está xente por aquí do Concello. Refiriste eso a que Compostela deteriorouse por mor do alumeado dos edificios públicos, dos patrimonio ou tamén pola outra parte? Bueno, vamos a ver primeiro a miña solidariedade con todos os que teñen que encargarse da xestión do alumeado urbano, porque é un traballo, decir difícil, quedarse curto. E o problema que hai en Compostela é un problema que temos compartido con toda Galicia e con toda Europa. Nos traballamos en redes internacionais. Isto do que estamos falando aquí é do que falo coa xente en Eslovaquia, do que falamos coa xente en Berlín, do que falamos coa xente en Tucson, Arizona, e é só por falar das conversas que tiven onte. É dicir, este é un problema a nivel internacional. Non? Que é o que está sucedendo? Que é o que está sucedendo? Básicamente, a iluminación vai a saltos.
a tecnoloxía. E o último salto tuvémoslo na Segunda Guerra Mundial e os anos posteriores coa popularización das lámpadas de descarga. Hai 20 anos introducimos os LED, que son unha tecnoloxía totalmente distinta de iluminación e que hai que tratar de outra forma. E todavía non conseguimos adaptar ben a forma de utilizala. ¿Me explico? Entón, Compostela, como moitas outras cidades, ten auténticas atrocidades e cousas que están ben. Un problema típico derivado, por exemplo, de LEDs, son os efectos de carpa que había na zona que conecta coa Plaza de Galiza de Montero Ríos, ou a iluminación, que non digo que sexa responsabilidade do Concello, porque non sei se é do Concello ou da Xunta neste caso, ou a iluminación de concheiros no meu barrio, no barrio de San Pedro. Eu botei a mitad da miña vida sendo profesor de iluminación e ergonomía visual na Universidade de Santiago de Compostela. Teño que decirvos que os alumnos da miña asignatura non tiñan ningún problema para facer as tarefas do curso, porque era salir por Compostela, sacar 4 fotos e tiñan xa para unha exposición que lles valía como examen. ¿No? Temos unha iluminación moi pouco cuidada en xeral. E iso ten que ver con que a normativa de iluminación a que están obligados moitos técnicos municipais, aínda que teñan certo marxen de actuación, é unha normativa do ano 2007, da época de Miguel Sebastián como ministro de Industria, e que está pensada para unhas fontes que non eran LEDs. E non, a iluminación en Compostela non está ben. O contraste de temperaturas de cor que hai nas platerías e na Rúa do Vilar, nesa zona, doe nos ollos para calquera persoa que teña un pouco de sensibilidade. Pero iso pasa en todas as cidades de Galicia. Falaba de Compostela porque vivo aquí, pero iso pasa en todas as cidades. O sea, non, Então, creo que hai, igual que hai cousas moi ben feitas, por exemplo, a opción por 4.000 e 3.000 Kelvin de temperatura de cor cando o IDAE acaba de sacar as convocatorias para concellos dando 0 puntos aos que poñen 3.000 Kelvin e, en cambio, dando 20 puntos a quen poña 2.200, eso é algo que no mundo da investigación temos claro desde aí 10 anos. ¿No? E sí, temos un problema coa iluminación urbana. E non poño a responsabilidade nos técnicos que a xestionan. Profesor Docobo. Gracias. Bo día. Hai 20 anos aproximadamente, non, creo que foi no 2003, dende o Observatorio Astronómico comenzamos a tentar de facer presión, entre comiños, claro, para que a contaminación lumínica fose controlada na cidade. Non? Bueno, que pasou? Pois pasaron moitísimos gobernos de distintas cores. Sinceramente, o que está a pasar é que para eles, para os políticos, está unha cuestión marxinal completamente. Non? Mira que houve un vicerrector que efectivamente o tomou en serio e o que chegamos a facer fora simplemente un inventario das luminarias no campus que eran as máis contaminantes, non? Bueno, aquilo xa foi un primeiro paso adiante. Logo fixemos moitas campañas de divulgación, nos cursiños de astronomía, de divulgación, etc., etc., pero o caso, a realidade, é que 20 anos despois estamos moitísimo peor que daquela, non? Entón, aquí a clave está, efectivamente, estas actividades de divulgación da contaminación lumínica son absolutamente necesarias, pero o que se trata é xa de actuar sobre os xente que, digamos, que toma decisións, claro, porque senón é que isto é incontrolable, vamos. O sea, non se ve, digamos, xente que este gobernando, que teña unha mínima sensibilidade para, efectivamente, controlar, xa non digo eliminar, claro, controlar a iluminación luminosa, ¿no? A contaminación luminosa. Sobre unha información, estou de acordo co que comentas, pero hai cousas que sí cambian. Hai cousas que cambian e das que moita xente non ten a información directa. O Parlamento Europeo aprobou por unanimidade hai 2 anos unha encomenda expresa á Comisión Europea para conseguir unha reducción sustancial de emisións luminosas en horario nocturno en Europa co horizonte 2030. A presidencia checa do Consello da Unión Europea o ano pasado promoveu a declaración de Breno do Consello da Unión Europea. O Consello da Unión Europea co Parlamento ten capacidade legislativa e pode promulgar leis que entran directamente en vigor en toda Europa sin pasar polos parlamentos estatais. A presidencia checa promoveu o que se coñece como declaración de Breno,
que recolle sustancialmente todo o que puxemos aquí. En conversas que tivemos co staff do Comisario para Asuntos de Ecología, de Virginio Sinkevicius, detectamos que tomaron nota de que teñen que facer iso. O Consello da Unión Europea a semana pasada volveu a sacar unha recomendación neste sentido. De forma que a Unión Internacional de Conservación da Natureza recomendou a Naciones Unidas cosas moi parecidas neste sentido. De forma que nestes momentos estáse empezando a falar a nivel de institucións europeas e con compromisos que logo non executaran, pero que son compromisos claros. Eu creo que esa situación non a tiñamos hai 10 anos. E abre certas... Pois si ven de Europa... Mientras esté confundindo a seguridade das persoas coa iluminación, hai pouco que facer. Porque, efectivamente, sempre, en o campo sempre se decía, no, hai que iluminar tal, porque hai moitos colexios maiores por aquí tal. Pero que eu saiba, de 40 anos que levo aquí na UCC, a única agresión sexual que houve no campus foi ás 3 da tarde. Iso é a tema, non? Que eu creo que para eso necesitábamos unha xornada enteira. Pero, sí, tens razón. Coa iluminación e a seguridade pasa o mismo que cos ocupas. É dicir, hai empresas que venden porque lle meten medo á xente con cousas que lles poden suceder, pero lles venden como remedio á luz. E unha das cousas que tiña posto nunha transparencia que saltei é a luz como a iluminación como pseudoterapia social. A xente pensa que se tes máis luz estás máis seguro. No mundo científico sabemos que se tes máis luz te sintes máis seguro, pero non estás máis seguro. A xente pensa que se tes máis luz hai menos accidentes de tráfico. Todos os estudios feitos encendendo, apagando luz, modificando e tal, din que os accidentes de tráfico non cambian co nivel de iluminación. Todos os ben feitos, non os patrocinados pola industria de iluminación. Todos os ben feitos. Claro, é moi difícil competir contra eses medos. A ver, os que estades aquí, non tuvechedes un pequeno medo algunha vez, un nada, de que se iba a desfacer a compra ao barrio, vos pudesen ocupar a casa? Nunca sentiche desde que... Ostra, a ver si, ¿no? Claro, esos medos son poderosísimos. Son poderosísimos. A xente en tema de seguridade perde de vista unha cousa. A luz dache a ti información para descubrir as ameazas. Pero a luz dalle moita máis información ao agresor para descubrirte a ti. E o agresor sempre vai utilizar a luz mellor que a ti. Se canto máis visibilidade haxa, máis vai gañar o agresor. Ou pensades que un agresor, por cartos ou por unha agresión sexual, vai estar no paseo da Alameda iluminado con un cartaz que pone aquí son un agresor. E tú dices, home, que ven que hai farolas, que xa veo que hai un agresor. Ti non vas ver o agresor ata que o teñas encima. E ele, en cambio, te va a ver a ti a 300 metros. E va a ver que a Policía Municipal fixa ronda, e va a ver que é unha muller, que besoa, que non tes unha camiseta que poña a Policía Nacional, que non ves con amigos, que non ves con dous mastins do Pirineo. Os agresores tamén xogan a partida. E o que se perde moito de vista en iluminación é que a iluminación que a ti te dá información sobre os riscos, a eles lles dá información sobre as víctimas. E o diferencial sempre é a favor deles. O que vos pode salvar de unha agresión é que haxa xente para axudarvos. Se hai xente para axudarvos, se demos barrios nos que a xente está na rúa, se nos coñecemos entre todos, se non quedamos impasibles ante unha agresión, eso sí que pode evitarte unha agresión. Un pouco máis de luz, un pouco menos. Sabemos que non. É moi dramático cando ves que pasa algo e a xente pide luz, porque tú te das conta de que van poñer luz e non va a cambiar nada. ¿No? Pero eu creo que eso é un tema moi delicado para falar, porque os medos son moi potentes. É moi fácil con medo facer que a xente adopte decisións. E, en concreto, o medo á oscuridade é un medo que temos os humanos moi metido no noso cerne, porque o medo á oscuridade foi o que permitiu a nosa especie sair adiante. Uns homínidos que tiñan como depredadores mamíferos fundamentalmente depredando en crepúsculo e en oscuridade, facía ben en terlle medo á oscuridade. Non somos os descendentes dos cobardes da tribu.
os afoutos da tribu que saían pola sabana, vale, leóns, bueno, carallo, bueno, vou por aí. Eses non se reproducían. Non somos os descendentes dos que se quedaban, tiñan medo á oscuridade e chegamos hasta aquí. Ese medo é moi difícil, José Ángel, eu creo que é un tema que é moi difícil de tratar en público. Sí, creo que é un tema que en público está perdido. Se a xente pide luz por medo, é mellor, é moi difícil argumentar eso.